o que sale. Un resultado, claro que sí. Resultado muy bueno. Bueno, pues nada, sigan metiendo carne, que Macedo sábado esto va a ser que no va a coller ninguén, ¿eh? Festa rachada o sábado en Macedo. Bueno, rematamos ya, compañero, rapidiño. ¿Qué lle votamos? Pues vamos a votar un poco orégano. Orégano. Vamos a facela así un pouco áxil, que me estou quedando sen tempo. Allo. Sal, bótame aquí un pouco sal, bótame aquí dentro. Un pouquinho de sal. Vale, vale, vale. E pimentón. Para rematar, ai, ti vas guapo. Sí. Vou guapo, ainda vai ir máis guapo este verá dentro dun pouco. Mira, este ainda vai ir máis guapo. E pimentón. Que lle fixo? Vale. Este... vale, vale. Bueno, que teño que marchar. Quedamos aquí, fíxense como fan a mestura, ¿eh? Xa o vimos algunha vez aquí na Galega Misa, me tocou remexer esto a zorza algunha vez. Como vedes, hai que darlle moito pulo e moita enerxía, non? Sí, hai que darlle un pouco aquí. Bueno, foi un placer hoxe estar con todos vostedes. Que gocen moito da festa, ¿eh? Moitísimas gracias. Volvades pronto por aquí. Moitísimas grazas. Bueno, pois nada, compañeiros, non temos moito tempo, así que se vos parece, de Banadoira, que son estas pandereteiras que hoxe, dende Maceda, imos a poñer o punto final escoitando as pandereteiras. Chao. Son que xa me lembra case case a Nadal, que estamos aí ás portas xa. A pic.